A auga é outra atmósfera. Gústame o seu contacto, gústame sentila no corpo, gústame a auga na boca, nos ollos. Encántame esa naturaleza exuberante, promiscua, colorista, chea de vida, que é un mundo submarino. O mar forma parte xa un pouco do meu interior e da miña maneira de ser. A auga e o mar son elementos familiares e queridos desde os primeiros anos da miña vida. Neses primeiros anos estaba fascinado polas imágenes daqueles vellos documentales de Cousteau, O mundo do silencio, a exploración do Tilstergorm, o famoso pecio do Mar Roxo, e dixen, pois eu quero ver eso. Daquela época, pois, todavía era un mundo moi restringido. Básicamente, o contacto co mundo subacuático era a través dos pescadores submarinos. Na década dos 80, pois, probaba o mergullo autónomo desta forma, así, empírica, sin demasiados conocimientos, con alguén que me deixaba o equipo. Pero, desde logo, sabía que aquilo me gustaba. A evolución era inevitable. Co paso do tempo, unha vez que un xa adquire experiencia, horas de buceo e tal, pois querías máis. Máis no sentido de ver máis, conocer máis, baixar máis profundo, hai sitios, ese mundo misterioso estaba aí. Os pecios tiñan tamén algo especial. Xa isto lle engadimos que, ademais, eu gústame a historia, estudiei historia, licenciei-me en xeografía e historia, pois xa tiña outro componente. Están envoltos nunha atmósfera distinta, ves os materiales, restos da xente, dos tripulantes, do que aconteceu. Todo eso parece que tiña unha carga interesante. Hai moitos pecios en lugares coñecidos, visitados e tal. Despois hai outros que desaparecen no abismo e, bueno, non se dá chegada. Pero hai outros que digamos que están en un terreno intermedio, demasiado lonxe, demasiado profundos para que se poda ir a eles en un tipo de buceo máis ordinario, pero pódese ver utilizando, bueno, pues outras técnicas e materiales. Entonces, estes eran a seguinte evolución. Así, basicamente, como nace Solopecios. Solopecios, pues bueno, en principio era un grupo de compañeiros, de amigos que compartían unha mesma actividade, unha mesma pasión. Entonces, pois, puxémonos un pouco manos á obra a buscar eses pecios máis representativos e mergullalos. Son un referente. Está claro que son un referente. Empezaron antes que ninguén e encontraronlo todo, non? É dicir, teñen ganas, teñen medios e son vos no que fan, claro. O primeiro, así máis representativo, eu penso que foi o Don Pedro, que está fundido ali na costa de Corrubedo. Isto pudo ser no ano 2000, entre o 2000 e o 2003. Desas primeiras épocas datan, por exemplo, algúns pecios eiquí cerca, como é o Bouci Marrón, o referido Don Pedro, e do Tongai. Antes dese xa houbo máis pecios, hai algún pecio que está fundido na Ría da Arosa, o Alejandro III, tamén foi un pecio visitado por primeira vez por nós. O seguinte que se incorporou á lista, que coñecín tamén moi pronto, foi Unai. Unai xa era un vello conocido de José Manuel, e a min adoptáronme como compañeiro. Digo adoptáronme porque eles xa eran dúas personas que en este mundo xa tiñan unha experiencia superior no mundo do buceo técnico. Normalmente o buceo neste tipo de barcos e a estas profundidades o que ten unha planificación previa considerable. Entonces, inconsciencia non hai. O que hai sempre planificación e cumplir ese plan.
A grandes profundidades tenche que gustar, tenche que chamar moito o que hai no fondo para poñer todos os medios para conseguir chegar hasta ali, non? Ca maior seguridade, aunque a seguridade 100% non existe. De feito, un compañeiro noso xa non está fai 3 anos, non? Alexis era un dos meus millores amigos, era como un irmão, non? Era unha das persoas que desde o principio empezou comigo, se apuntou a mergullar nestes barcos máis desconocidos, máis profundos. Era unha persoa que se dedicaba profesionalmente ao tema da formación de mergulladores deportivos. Era un amante do mar e transmitía ao mesmo tempo. Entonces, a todos os que enseñou a mergullar e se enseñou o mar, todos teñen, no fondo, teñen un agradecemento hacia él, realmente. Era unha peza fundamental. De hecho, pois, bueno, ahora han pasado xa 2 anos desde que se foi. E, bueno, todo lo temos asumido, aunque moitas veces pois recordamos por individual e por conxunto a súa falta. Solopecios é o nome que adoptamos como grupo e finalmente acabou sendo pois unha especie de proxecto que consiste en coñecer estes pecios, a súa historia e a historia final, que é a do seu estado, o descubrimento, as imaxes, os croquis, agora están aí a disposición de quen sea. El buque lleva el nombre del cardenal Rodríguez de Cisneros, que fue patriarca de las Indias y que tuvo un cargo político, puesto que a la muerte de Felipe el Hermoso regentó el gobierno y a la muerte de Fernando el Católico también. No es habitual en la Armada el dar nombres a políticos, en este caso un cardenal político, ¿no? Un religioso político. Ahora está muy determinado cómo se pone el nombre de un barco, pero en aquella época normalmente siempre eran nombres monárquicos o eran nombres religiosos, y concretamente este viene de ahí del cardenal Cisneros, que era cardenal arzobispo de Toledo. O Cisneros forma parte dun proxecto revitalizador da Armada, que se iniciou con aqueles proxectos a su vez de reforma das Forzas Armadas e da Armada que datan do finales da década dos 80 do século XIX. Era un dos barcos modernos, non logrou chegar á Guerra de Cuba, pero casi estuvo... Pensaban que pudera haber participado. O Cisneros foi o primeiro cruceiro acorazado que se fixo aquí nos Reales Estaleiros de Esteiro, en Ferrol, pero foi un barco que naceu con mal fario, porque meses antes da súa botadura, que foi en marzo do ano 1897, desprendiuse unha plancha da machina, unha famosa máquina que había aquí nos estaleiros de Ferrol para montar os costados dos barcos e máis as arboladuras, e matou a un operario. Contase tamén que unha vez que empezou a súa vida na navegación a partir de marzo de 1897 tamén perdeu un áncora, que dato completamente funesto para a historia dun barco que prácticamente estaba abocado a un naufraxio. O Cisneros é un cruceiro de primeira clase que monta todavía artillería en casamatas aos costados, algo xa un pouco desfasado a comezos do século XX, cando xa non se levaba ese tipo de estructuras. Foi un barco que chegou a servicio a Mariña xa con un pouco de retraso, porque se retrasou a súa botadura por falta de presupuesto, etcétera, etcétera, o típico. Non pasa só ahora. É produto da Fábrica Nacional, construído en Ferrol, participaron inxeñeiros nacionales, e os diseños de armamento son tamén nacionales. Era un barco que se fixo ademais con acero da fábrica Siemens Martin, que na época era un aceiro moi prestixioso. Había zonas no costado que levaba un grosor de 30 centímetros de coraza e 25 na quilla e na sobrequilla. Se le ponía una coraza, es decir, unas chapas de unas dimensiones bastante grandes que le permitían, si había algún elemento tipo torpedo o algo parecido, no lo penetraba. A verdade é que era un barco importante para
para a época. Un barco ademais no que estaba depositada moitísima confianza e futuro para a propia Armada, porque sabedes que vimos depois do desastre de Cuba do ano 1898, onde se perderon ali gran parte do que era a Armada Española. Entonces un barco que construíuse, botouse no ano 1897, prácticamente 8 anos despois, pois se vai a perder aquí nesa zona onde, por certo, pois tamén iría anos despois a pique o Blas de Lezo, non? Esa zona ten algo de atracción para barcos da Armada, porque tamén despois no ano 1966 foi xa pique ali o Ariete, na zona de Lira, que está tamén entre Miñarzos e Meixidos, o sea que en prácticamente 60 anos pois se foron a pique ali 3 barcos da Armada Española, non? O Cisneros era un barco de guerra. Estaba de maniobras en Muros con outros barcos da flota no 1905. Se formaba lo que se llamaba la escuadra de instrucción, que es que, aunque los barcos estuviesen en distintos cometidos o en distintas misiones, en ocasiones se reunían para adiestrarse, practicar las nuevas doctrinas y llevar a cabo pues, las posibles propuestas de modificación de las unidades para que fuesen más eficaces. Al realizarse estas maniobras de adiestramiento de la escuadra de instrucción, el buque tuvo unas averías en las calderas, no de mucha importancia, que le permitieron seguir navegando hacia Ferrol, pero se abandonó las actividades navales de aquellos días. Tiña que entrar en dique en Ferrol, entonces fixo noite en Muros, o resto de barcos seguiron de maniobras. El saliu a mañá siguiente desas maniobras, saliu para Ferrol. Era un día, en principio, que din os informes e a prensa din que era un día moi clarito, mar perfecto. Nunha mañá de calma chicha de mar, no traxecto de salida da ría de Muros para coller a enfilación para subir hacia a norte, pois aí topou cos baixos dos Meixidos. Os Meixidos son unhas pedras que están casi no medio do mar. Deben de estar de Fisterra unhas 8 millas ou así. De o que Muros está unha milla. Claro, un lugar de paso. Entonces, todos os barcos, si antes non había aparatos, os da zona conocían os barcos de fora, a non ser que houbera mar e se enseñasen, non se ven. Porque unha das pedras ten moi poquinha profundidade, tocas. Eso foi o caso que lle pasou ao cardenal Cisneros, que salindo de Muros, tocou nunha delas que supuestamente non a tiñan registrada. Precisamente cando a xente di que o mar estaba como un plato e que por que había pasado isto, se hubiera un pouquiño de mar, posiblemente as marcara. Cando hai mar, as pedras que están por debaixo, que velan, que se chama, que sempre velan, que están debaixo do mar, pero a unha distancia determinada, aquí pues, estarían a 4 ou 5 metros de profundidade, que é o que cala, creo que calaba 7 este barco, as marcaría, posiblemente as marcara. Vese que pasou demasiado perto dos baixos de Meixidos e unha desas agullas, unha laxa de pedra, desgarrouno por debaixo xusto da faixa acorazada que levaba, de tal maneira que fixo inviable o salvamento do buque. Levaba 10 nudos de velocidade, co cal abriu unha brecha de 50 metros. A bordo do Cisneros pois había moitísimos mariñeiros que eran galegos, en concreto un que era da zona de Muros, din que subiu apresurado o puente do barco a avisar ao propio comandante de Díaz Iglesias de que el coñecía a costa de pescar na súa embarcación co seu pai e que iban directos ás pedras, que por favor trocase de rumbo. Eu creo que o comandante pois lle lanzou un exabrupto no plan de o se vas a saber tú máis que las cartas españolas náuticas. La cartografía de aquella época era todavía de la época levantada por Tofiño, o sea, una cartografía, pues, no voy a decir primitiva, pero bueno, una cartografía que no era muy exacta. É curioso porque as crónicas da época e demais testemunhos dos supervivintes contan que había moitas embarcacións pescando nos cabezos dos Meixidos, non? E que os mariñeiros pois se afanaban en
en dar voces, en axitar as boinas e os sudestes a ponte do barco porque veían que iba a rumbo directo a tocar cas pedras, non? Pero claro está a tripulación e o mando do buque pensa que están saudándolos. Entonces continúan a tragedia pudo haber sido verdadeiramente grande se non fora pola enorme preparación que teñen os nosos mariños de guerra que foron capaces de desembarcar 500 e pico de homes sin haber prácticamente ningún ferido. Toda a tripulación salvouse despois de que, por iniciativa da oficialidade, os propios mariñeiros e membros do equipo de máquinas e de caldeiras se afanaran para apagar hornos, compartimentar estancos, porque se o buque explota non se salva ninguén. E que o comandante, Manuel Díaz Iglesias, non quería abandonar o buque como bo marino, que tuvo que ir ao segundo de a bordo para sacalo xunto con os mariñeiros porque ele se aferraba á baranda do barco e non quería abandonalo. E unha vez que subieron ao bote, aos 2 ou 3 minutos afundeuse o barco. O barco permanece a flota aproximadamente entre 40 e 45 minutos. Dá tempo de sobra a que a tripulación pois abandone o barco. Moitos o foron facendo nas propias embarcacións botes salvavidas que tiña o barco para este tipo de situacións. Outros, ao final, acabanse tirando ao mar. Lembremos que eran 520 personas as que iban a bordo. E como había moitísimas embarcacións de pesca polos arredores, pois tamén esas propias embarcacións rescatan das aguas a estos tripulantes e son levados a Muros. En concreto, en Muros existe unha placa conmemorativa que a Armada otorgoulle a Real Vila de Muros precisamente pola atención especial, no, que tiveron mariñeiros desta vila mariñeira a rescatar a náufragos da Armada. Do Cardenal Cisneros, formación escrita había algunha, en algúns libros de naufraxios, pero non había tampouco unha localización exacta. En esa temporada estábamos buceando no Blas de Lezo. Xa casi o remate da temporada, a finales de setembro. Eu chamolle remate da temporada porque non sempre contamos co Brao para facer estas cousas. Nós, por a información que tiñamos, o pouco moito que podíamos haber investigado, a conclusión nosa era que estaba fundido nos Meixidos. Os Meixidos son unhos baixos que se encontran ao salir da ría de Muros e tomar rumbo hacia Finisterre, non? Frente á costa de Montelouro. Son unhos baixos que están a unhas 3-4 millas da costa. Pois por fora deses baixos é posiblemente onde nos situábamos a posición do afundimento do Cisneros. Para topalo, hubo unha conxunción estelar e conseguimos ter na embarcación a 3 patronos moi avezados que pescaban en el e nos levaron ali. Manuel Silva é un patrón de toda a vida de Fisterra, que ten o hermanos Silva e traballou toda a vida por esa zona. Desde os 12 anos eu xa empecé a andar ao mar. Despois fixenme patrón, primeiro tuvémoslo Liliana, e depois tuvémoslo o hermano Silva. Que nese barco, os Silva Hermanos, foi cando anduvemos a Nasa da Longosta, e foi cando nesa zona viñan os bois manchados de cobre, viñan os bocavantes manchados de cobre, e viñan os congrios todos manchados de cobre. Entón, nós supuxíamos que ali que había algo. Sí, él sabía que aí había ferro, que aí había un casco. Supoñíase que podía ser ese, pero non sabían a ciencia cierta, vamos. E nós se nos dábamos de conta porque no Bras de Leso xa pasaba o mismo. Pero o Bras de Leso sabía moita xente daqui. Todos os vellos sabían do Bras de Leso. Pero dos Cisneros nunca ia falar nadie. Daqui a nadie. Moita xente dali nin sequera sabía del, porque ao mellor pescadores profesionais están pescando encima do pecio e teñen unha marca ou teñen unha señal, mas ao mellor non saben que é ese pecio, non? Todos Meixidos, toda esa zona, sí, pero non sabían que estaba aquel objeto ali. Nos ali collemos de cuarsalidade. E como nós collerían outros barcos tamén. E se fijarían. Situábamolo ali máis ou menos e comenzamos a buscar posicións de pecios afundidos nesa zona. Querían ir aí. Querían ir a ese ferro de Meixidos para miraren, para baixaren e para miraren. A través do Jordi, contactaron comigo os ranas ese, o Silva e máis outro máis.
Entón, si levámonos ali. Collémolos un día e montámolos no barco e fomos a buscar unha posición de pesca dun deles por fora dos Meixidos. Manolo Silva sí tiña collidas as súas marcas, as súas referencias de terra, que era donde él pescaba. Porque daquela non había, como hai agora, o GPS, todo isto, radares. Eles todo tiñan todo marcado por los montes, por las casas, pedras, pues, era como se marcaba. Sabemos onde está, fijo, non fai falta aparato ningún. Pero ten que estar claro, temos que ver os montes. Se non vemos os montes non facemos nada. Pero ese día que quixeron ir estaba cerrado, xa mañana. Mira que está cerrado, non vamos a ser capaz de ir. Bueno, vamos, tal. Chegamos ali, sondamos, e non deamos con eles. Porque, claro, as marcas que teñen eles non son as mesmas. Entonces, claro, aí, pues, o legal está un poquinho máis afora e Manolo un pouco máis adentro, porque, claro, Manolo conocía moito máis esa zona que Pepe a conoce igual, pero non tan, pues, tan a fondo. O Jordi nesas cousas é un fora de serie, non é calquera cousa. Ele sabe todo canto hai no mar. Na baixura non tanto, pero na altura sabe moito, sí, home. Cando vão a buscar un barco para baixar os ranas hai que usar os candalles, porque se caes ao lado un barco que de 80 metros de fondo, baixa o rana para baixo, se non cae encima dela aí non ves nada. Se estás que andar buscando polo fondo, 5 minutos ou destas que se para arriba. Un par de días dedicados a este. No último, o escandallo subiu con óxido e eso daba boas expectativas. Xa era os últimos coletazos do Brao. Nos quedaba un día ali e xa marchábamos. O día seguinte o mar non daba bo. Solamente estábamos José Manuel, Unai e máis eu. José Manuel, ademais, estaba acatarrado. Eu non podía mergullar porque había collido un enfriamiento. Era xa máis de mediados de setembro. E xa no último día que nos íbamos, diximos, comprobamos a posición ou vamos a estar casi un ano aquí pensando si será esa ou non será esa, non? E fomos comprobar a marca porque dixemos, pois non nos vamos de aquí sin comprobar eso. Se hai mar, pois hai mar. Facemos o que se poda. Fomos mergullaron Unai e Juan. Eu quedei no barco de patrón. Había xa moito mar de fondo porque os baixos dos Meixidos están moi cerca e facía unha ola moi grande, ola tendida. Pero había auga moi clara. Era un día de bastante clareo, así que separados do cabo para non tirar dele, non levantar o fondeo por si acaso, que salira a terra, pois baixaba bastante separado. Unai foi o primeiro en chegar, e xa estaba no fondo, cando eu desde, non sei, unha visibilidade bastante amplia, ao mellor había 15 metros ou máis de visibilidade. Vexo a estrutura do pecio e o que destacaba, porque caímos na proa, era o cañón de proa, o Guillén de 240 ali colocado. O primeiro que se toparon foi o cañón de proa, que é un cañón inmenso de grande, non? De 240 milímetros, levaba dous, un en proa e outro en popa. Non puden evitar esa emoción da que hablábamos antes, e vou disparado xunto a Unai, e o agarro e digo, mira, un cañón. E xa o ves. E claro, por si eso fora pouco, atopamos o escapulario dun buzo, o plomo, que levan aquí de lastre. Rascamos un pouco e puña Cisneros, Ferrol. Bueno, pois xa está. Se non chegaba co cañón, aquelo era a prova evidente de que era o Cisneros. É unha navegación relativamente longa, pero non demasiado, con boa mar, pois non é, a navegación non é pesada. Largamos o fondeo. Equipámonos con ese maior ou menor sufrimento. Non é o mesmo equiparse aquí tranquilamente nun banco que equiparse nunha embarcación que está bambeando para arriba, para baixo, e continuamente tens que loitar entre manter o equilibrio
sujetar 45 kilos de equipo, poñer outras 2 botellas que en terra pesan 20 kilos cada unha armadas. Entonces, pois eso, sí, poderíase decir que é a parte de sufrimento da inmersión. Pero, unha vez que xa se mete a cabeza na auga, se empeza a baixar, xa estamos noutra fase. Na entrada tuvemos condicións moi favorables. Desde arriba, lóxicamente, non se ve o fondo ni moito, pero sí ves unha transparencia, unha luminosidade na auga que axuda moito. Podemos baixar, aunque pegados ao cabo, porque notábase un pouco de corriente, pero, vaya, con bastante relax. As baixadas procúranse sempre facer no tempo máis corto posible, porque, obviamente, é tempo que conta para retrasar despois ese ascenso. Entonces, pois, canto antes se chega abaixo, mellor. Pódense estimar que a 67 metros o normal sería tardar pois, entre 3 e 5 minutos, pode ser un tempo axeitado. A visibilidade era moi boa, así que xa metros antes de chegar xa vimos o barco e o fondeo situado pois, como uns 10 metros. Digamos que xa lle podes dar un ok á estrutura. Dices, bueno, empezamos ben. Unha vez que nos decatamos na zona que estamos, tiramos cara a popa durante uns metros e introducímonos por ese laberinto que forman as caldeiras do pecio. 6 caldeiras, 4 delas son dobles e teñen máis porte, as outras 2 son sencillas. En total montaba 40 fornos, nunha maquinaria horizontal estruturada en 2 pezas. Non están xa no orden que deberían de estar, unhas están longitudinales, outras están transversales, algunha non está vertical, pero casi, no alto da rocha. Entonces, pois, deambulas polo medio. Vas descubrindo as pezas das caldeiras, os grandes fornos, cos seus instrumentos de medición, grosas rodas, engranaxes, tuberías, as diferentes caixas, a vida que tamén hai polo medio. E así continuamos nun deambular tranquilo entre as caldeiras hasta chegar á zona do puente de mando, donde hai un pequeno terraplén, unha zona que a inclinación do buque recolleu moitos derrubios, sobre todo de pezas de artillería, elementos pequenos do barco, restos da ponte cando se veo abaixo. Probablemente ali tamén están enterradas, incluso habrá pezas de armamento, de equipo, utillaje, de todo. Eso é así unha zona de escombros donde abunda moito a munición. A munición grande e a munición máis pequena están espalladas por casi todo o barco. Hai na proa e a popa, pero na zona de proa hai un auténtico amontonamento. A munición iría en pañoles, pero seguramente cada peza levaría munición próxima, claro. Probablemente, porque senón non estaría tan desperdigada. Diante da ponte pasamos pola estrutura blindada que tiña un pequeno pasadizo desde a zona baixa do puente de mando, que é o que lle chamamos a torre de combate. É unha estrutura blindada con blindaxe, debían de ser 20 centímetros ou algo por estilo. Nesta mesma área temos o que máis destaca, o grosso cañón Guillén de 240 milímetros que está caído porque esta artillería é montada sobre un engranaxe que ao moverse cae. Non vai anclada, era retirable con facilidade. E, obviamente, o moverse, pois, caiu. Como pesa moito, non se marchou
entre as peñas. Quedou ali, pero volteada. A casualidade que quedou volteada golpeando ca punta do largo canón no alto dunha pedra. No alto da pedra donde se espatarrou o pecio. As artillerías de grosso calibre parece que é o que máis atrae, pero é que realmente, no fondo, non solamente é o que máis destaca, sino é que, ademais, en sí mismo dá unha inmersión. O tamaño é enorme. Cando uno ve nas fotos, a veces non se aprecia o verdadeiro tamaño desas pezas de artillería. Ves os elementos de puntería, o tubo de comunicación, que aínda se lle pode apreciar un tramo de escaleira, o peche, a culata do cañón, as cousas que son identificables, porque a pesar de que se cubren de material marino, se concrecionan, son identificables. Mamparos, planchas, todo eso cae. Se non cae no golpe, cae despois cos temporales. O mar aquí bate moito. Non son os grandes lagos, que permanecen barquiños de madeira uniformes incluso cos paos en alto. Aquí as augas baten moito no inverno. Cando se desmantelan, a min polo menos dame un pouco de tristeza. Son ferros, son materiales, pero un imagina o impacto que ten que haber sufrido para que blindaxes, estructuras de aceiro cromado e ferro se desmantelen desa maneira. É un proceso lento, pero supoño que será imparable. Chegará un momento en que cada vez irán formando un manto en que irán desaparecendo aberturas, pezas pequenas e tal, pero o porte de artillería de 240 milímetros permanecerá aí durante moitísimo máis. Eso ten que... así quedará. Xa o tempo de referencia foi dado por alterado. Estuvemos máis tempo dos minutos de referencia que puxemos, 25. A veces hai que ponderar ese pequeno risco cos beneficios, ser un pouco máis audaz, superar o millón un límite de tempo, alonxarse un pouco máis do que se quere. Todas estas consideracións non se comentan, pero está claro que todos as temos na cabeza cando alguén lle dice aos outros, señala o ordenador, bueno, isto non se pode ampliar máis. É un ascenso lento, monótono, pero de todas formas non se fai tan largo como parece. A fin de contas hai que levar un control do ascenso, do tempo que queda de descompresión, comprobas os materiales, entreteste un pouco cos animaliños, a fauna que vai aparecendo. Son augas libres e sempre hai patarines, cangrexiños pequenos que son moi festeiros e danzantes, gusta vir a recibir, pero eles deféndense cas pinzas, mordente nos dedos, colócanse no equipo. Unha inmersión longa, que sale ben, en boas condicións, é unha boa inmersión. Como non vas a estar contento? Desde logo, eso pódese decir que ganamos o día. Unha vez que o buceei, a verdade é que penso que foi unha boa idea. Gustoume volver, sí. Co tempo, pois, irémonos cansando e indo a menos, pero mentras se poida, desde logo, é algo que se leva e que engancha. A última copa non se sabe cando se tomará. Espero que non. Aínda queda algún traballo por facer. Algo por ver. A última non será.